Boas noites, seguimos aquí na Sala Capitol, nos baixos da sala, aínda escoitamos o son dos ataques campe, e nos estamos coa magnífica banda dos Homes en Medo. Coa magnífica banda dos Homes en Medo. Queremos saber cousas sobre eles, porque eu sabía pouco. Non sei que teñen publicado, que música hai deles por aí, non sei se a xente, os seguidores de GZ Música saben moitas cousas, pero a mí gustaríame que me dixestes un pouco quen son os Homes en Medo. E como vocal do grupo, un pouco, desde que van, tendo un pouco de producción audiovisual, podrán encontrar as nosas grabacións no MySpace da Magnifique, Bueno, se non hai unha página web www.magnifiquebande.net. Cremita. Buena música, chicos guapos. Pelotazo. Gratis. Chicos guapos, mirámoslos. Boa música, escoitamos, e creo que todo o mundo que está arriba escoitou tamén boa música. Eu non sei que valoración facedes vos agora despois do concerto desta presentación dos discos da Máquina. Que me dicides? Bueno, Discos da Máquina, penso que é unha iniciativa importante para facer un pouco de piña cos, bueno, os grupos que estamos, para un pouco promocionarnos entre nós, non? Entonces, eu penso que a experiencia positiva, non? Penso que está salindo todo moi ben, hai xente, está, non? E a ver que pasa despois de todo isto. Somos tres grupos, sí, esperemos que se sume máis xente. Que vamos a facer un pouco eso, promocionarnos, axudarnos un pouco entre todos, non? Entre os tres grupos que estamos a promocionaros un pouco entre nós. Iso é importante. Bueno, Magnifique, que intenta un pouco tocar un pouco de todo, uns temas ben arreglados, elegantes, onde son os instrumentistas, a maioría, quero recalcar, con estudios. Algúns incluso teñen estudios musicais, o cal fai que este grupo teña un son brutal. Brutal. Do cal estamos moi contentos. Por outro lado, como algunha vez teño dito nas miñas entrevistas, non somos unha charanga, algúns chamanos charanga de lujo. Quero insistir, por iso temos este home aquí que non fala, senón que posa con elegancia coa súa camisa. Unimos diversión, buena música, unha presencia en escena fabulosa. Eso que fai que a Magnifique non sexa un grupo habitual de rúa ou un grupo habitual de vento e percusión. No charanga. Por eso eu creo que se nota esa simbiosis público-músicos, no que todos notan que hai algo. Elegancia, quizás. Y ganas de pasárselo bien. Ganas de pasárselo bien. Hola amigos e amigas da Boa Música, somos la Magnifique Band dos Homes en Medo. Queremos mandar un afectuoso saúdo a